Informativa de Transparencia e Administración Provincial. Estou por o presidente desta comisión, Jorge Pumar, que hoxe non pode estar. Vamos entonces ca orde do día que tiñen vostedes do seu poder. Empezamos co punto 1. Hai quórum, verdad, señor presidente? Eu creo que sí, señor secretario. Señor secretario, presidente, secretario, presidente, pero señor secretario. O punto número 1, acta anterior correspondente á ordinaria do 18 de abril. Algo que dicir? Non? Dice o señor Montero que da parte do Ribeiro que non hai nada. Por lo tanto, eu me fío del. Podemos dar aprobada unanimemente? Vale. Moitas grazas por unanimidade, señor secretario. Punto número 2. Moción do Grupo Popular para a modificación da base 67 das bases de execución do orzamento da Diputación en materia de asignación aos grupos políticos. Isto xa habíamos esbozado algo do pleno anterior, no último pleno, e se trata de que o Grupo Popular trata de modificar o apartado C da base 67 da base de execución dos orzamentos xerais da Diputación de Ourense en materia de asignacións aos grupos políticos provinciales para a súa inclusión no pleno ordinario. Señor portavoz do Partido Popular? Está doente, non sabía que estaba doente, perdona. Algo que dicir, informar? Creo que xa se había informado do pleno anterior. Entonces, votamos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Punto número 3, moción de urxencia. A mí non me constan, señor secretario. Nesta comisión, non. Non. Señor interventor? Tampouco. Non consta moción de urxencia. Rogos a preguntas. Señora Isabel Gil Álvarez. Moitas gracias. Un ruego, máis que un ruego, é unha pequena reflexión, non? Despois de cerca de 3 anos que levamos aquí, xa non son tan novata como era, e xa sei moi ben como funciona, moi ben non, pero xa teño algún coñecemento de como funciona a transparencia da Diputación. Entonces, a miña reflexión, por si se pode mellorar e cambiar algo, é a seguinte: considero que isto é un paripé, que a transparencia nesta Diputación non é obxectiva, que os papéis e os temas virtuais conteñen o que se lle pon, e que realmente pode parecer que hai moita transparencia, pero na realidade non existe tal transparencia, non? Porque é unha transparencia virtual e non real. Poño un exemplo. Por exemplo, hai unha subvención de 60.000 euros para o renxo dunha carretera X, que se van facer unha serie de cementos, valados, postes, etc., etc. Termínase esa obra, certifícase esa obra, gastanse os 60.000 euros e introdúcese unha modificación da obra en donde os valados se sustituyen, os postes non se poñen, etc., etc., etc. Parece que, dice, que transparencia, que hasta dicen que houve unha modificación do proxecto, e explican a modificación do proxecto. Pero realmente non é así. A historia é a seguinte: van a arranxar unha carretera con 60.000 euros, gastan os diñeiros na mitade da carretera e iso está gastado. Entonces, claro, a transparencia é aquela que di o que contén, que non é a realidade. A realidade é que houve unha modificación que non é tal modificación, simplemente é que non se terminou a carretera. Outro exemplo: vamos a pulir esta mesa, vamos a gastar tantos en pulimentos, tantos en mano de obra, tantos en barnices, tantos en embellecedores, etc., etc. Pero na mitad da mesa nos paramos e despois faemos unha modificación e pegámoslle un papel adhesivo. Os cartos gastámolos para todo o proxecto, pero realmente só fixemos a mitad do proxecto. Entonces, poñemos a modificación que realmente non é unha modificación do proxecto, é intentar justificar o que non se fixo, pero que se gastou ese diñeiro. Entonces, sigo dicindo, a transparencia ten que ser objetiva e ten que ser real.
Non pode ser virtual, yo que collo os papeles, nos papeles e nas redes colle o que pon o que as manexa, non? Entonces, bueno, eu creo que xa deberemos de ir modificando pequenas cousas, se é posible. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Gil. Eu creo que se sabe vostede eso, se modifica hai transparencia, outra cousa que non lle guste. Xe outro tema. Está recollida a reflexión, que era unha reflexión. Algúna roga, pregunta máis ou reflexión? Non? Pois, moitas grazas, gracias por a atención.